Realmente un desastre destes, con unha baixada tan rapidísima da auga, pois afecta a toda a fauna, afecta as garzas, ou sea, a todo tipo de aves, as nutrias, os peixes e as troitas e a todo. Porque isto, se vas baixando despaciño, a fauna vais adaptando a contracorriente. Pero se tú abres de golpe o desagüe, marcha todo polo desagüe, marcha todo para baixo. Que pasa? Pois que temos unha colonia de garza real, e esa colonia de garza real ten un hábitat pegado ca defensa do embalse, da auga. Ahora, se lle quitas a defensa, quedan a intemperie, quedan a merced do que veña, de depredadores. Elas, se non tuveran auga, aí non criaban. Entonces quitámoslle a defensa e quitámoslle a comida. Porque elas poñense na beira do río, do encoro, e comían. Non teñen máis que baixar o pico, pegar a lanzada e comer. Pero así non, nin teñen auga pa defenderse, nin teñen o hábitat pa comer e pescar. As nutrias é todo igual, pasa o mesmo. Están facendo as súas camadas mesmo na beira da auga, e agora quedan centos de metros ou decenas de metros hasta a auga, e quedan os nidos, quedan todos totalmente desprotegidos. E claro, estamos collendo en época de cría, que as garzas están criando, o ánade está criando, o somos muxo labanco está criando, o picapeixe está criando. Eso son desastres, oye, que é un accidente, eu ben, non comprendo que é un accidente, é fuerza maior, pero non é só o desastre, é perda para Iberdrola, senón que é para todos nós, porque temos unha fauna aquí e casi nadie se lembra dela. Estamos tamén en época de que a troita acaba de desovar, ou está desovando, claro, outra... Claro, é que é un problema que ahora neste momento, ao mellor, dicimos que é moi grave, pero pode ser moito máis grave, ainda co tempo pode ser moito máis grave, porque vamos ver as consecuencias, porque por donde pasou a auga tamén foi arrastrando. Já hai moitos niños que colleu femias e todo dentro incubando, e tamén levou todo, comprendes? Que cousas que é unha cadena de cousas sin moi repentina, que non é unha cousa, olles, que vas programando e vas baixando as comportas e vas facendo unha cousa con... Isto foi un accidente, pero é un desastre ecolóxico, pero sin precedentes aquí.